Gracias, Rafa, gracias a Saga e aos Concellos de Pontevedra e de Redondela pola invitación a estar hoxe pola tarde aquí. A verdad que algo que ver teño con Castro San Pedro, porque os dous tentamos levar a mesma pedra. Os dous fomos a bater coa cachola co miliario santiaguiño de Antas aquí al ladiño. El tentou leválo para o Museo de Pontevedra, deixar unha réplica ali, e os veciños imposibilitaron dita tarefa. E nós non queríamos leválo, obviamente, senón que queríamos poñerlo a valor e levamos a cabo unha pequena intervención arqueolóxica que cuns resultados, a verdad, para ser pequeniña como foi, cuns resultados excepcionais, porque de ser un miliario tardío que estaba fora de sitio e demais, ao final resulta que era un miliario alto imperial que medía máis de 2,5 metros de altura e que estaba o carón da vía 19 que pasa por ali, co cual teño unha certa relación con Castro San Pedro. Despois, a outra relación é a pasión que teño polo meu traballo. Está mal dicilo, pero a min encántame o que fago. Lévame parte da miña vida persoal, tamén a miña vida laboral. Hoxe non falaría 20 minutos, senón que podería falar moitísimo máis, non do estado actual da arqueoloxía, que tamén, que neso igual acabo sendo moi cañero ou moi crítico, ao final igual non son tanto, pero sí de algún dos xacementos que, como decía Rafa antes, de algún dos xacementos que escavei que son auténticas maravillas. É complicado superar a conferencia anterior de Beatriz, pero sobre todo porque o que vou a facer é chegar unha ollada ao estado actual da arqueoloxía galega, percorrendo toda a historia da arqueoloxía dende o que son os seus inicios e ata o que somos hoxe en día, ao final, que non somos grandes intelectuais que estamos pechados en despachos, sino que ou somos burócratas pechados en despachos que o único que facemos é mover papeles dun lado para outro, autorizacións e demais, ou somos pura e duramente sachadores, porque vamos aos xacementos arqueolóxicos, excavamos como psicópatas e mandamos, cando mandamos, os materiais aos museos para que queden aí no limbo, si sigue existindo o concepto de limbo, que queden aí ata o día de mañá, non? Ao final, que anotaba antes aí, que diría Castro San Pedro se levantase a cabeza e vise o que somos os arqueólogos hoxe en día, seguramente co concepto tan ideolóxico e bonito que tiñan eles. Podemos decir, ou eu creo que as fases da arqueoloxía galega, que son as que imos ver, son estas que temos aquí. Unha primeira, de finais do século XIX, comezo do século XX, e despois, digamos, o nacemento da arqueoloxía en Galicia, que sería cando os intelectuais, cando a xeración nos se bota ao campo, cando comezan realmente a abrirse un montón de xacementos arqueolóxicos na nosa comunidade. Despois o que chamei aí hippies ou arqueólogos, porque hai algunha fotografía das excavacións dos anos 70 especialmente da lanzada auténticamente magnífica, algunhas xa publicadas, outras totalmente inéditas, pero que serían os tolos anos 20, pero neste caso os anos 70, que veremos que ten moito que dar, e despois digo productivos 80 e 90 porque son os anos de maiores intervencións de investigación arqueolóxicas levadas a cabo en Galicia, e maiores publicacións sobre arqueoloxía que se levan a cabo en Galicia. O seguinte paso sería a arqueoloxía de xestión e de digestión, porque cando os arqueólogos comezamos a comer da arqueoloxía, por eso o tema da digestión. A crise de 2013 e 2008, a crise na que nos metemos e da que ainda non saímos, e despois o que debe ser arqueoloxía, máis que o que pode, o que debe ser, o que eu considero que debe ser arqueoloxía. Esa primeira fase está aí o noso protagonista con outros dous protagonistas. Eses tres persoeiros, dous galegos, outro non, digamos que son os pais do comezo da arqueoloxía, non? Sí, vamos a falar, os pais do comezo da arqueoloxía, Castro San Pedro, a Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra, que ao final o que fan é recuperar
elementos arqueolóxicos. Non é tanto unha investigación pura e dura como nos concebimos a arqueoloxía hoxe en día, sino que eles van collendo datos daqui e dalá, recuperando pezas para que non se perdan daqui e dalá, e ao final o que fan, pois é, como decía Xavier na súa conferencia, ao final é o nacemento do que hoxe é o museo máis potente de Galicia e un dos máis potentes do Estado español, que é o Museo de Pontevedra. Pero despois, o do medio, López Ferreiro, que é un tipo super controvertido, un cura da Catedral de Santiago, que excava por riba a Catedral de Santiago. E o último, Francisco Martín Sarmento, que el sí que é o pai da arqueoloxía castrexa. El é o primeiro que empeza a excavar en 1875, penso que sí, 1875, a Citanía de Briteiros, e a partir del comenzase outras excavacións. Son esas primeiras intervencións ou excavacións arqueolóxicas que temos na necrópole de Mourente, Santa María de Mourente, que sería esta de aquí arriba, unha imaxe maravillosa, esa de aí arriba, esa de aí arriba, porque o ratón non sale, esa de aí arriba, coas mulleres achando pura duramente, e o erudito de turno aí controlando. Isto é do 19, pero veremos que se repite na historia. E despois unha imaxe da Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra na súa sede, nas ruínas de Santo Domingo, onde había un montón de escudos heráldicos, pero non solamente escudos heráldicos, había miliarios, había aras, había estelas, había un sinfín de pezas arqueolóxicas e artísticas auténticamente maravillosas. E outro que é un grabado das excavacións de López Ferreiro na Catedral de Santiago. Excavacións tamén auténticamente fascinantes, que foron publicadas tamén daquel xeito, daquela maneira, pero que deron paso a cousas que veremos despois. O que decía de a intelectualidade se bota ao campo, pois eso, basicamente a xente que conforma a xeración nos, pre-xeración nos, e incluso un pouco de por-xeración nos, que serían todos estes. Esta charla vai a ser moito de cromos de persoas, de persoeiros. É como aqueles álbumes de Panini que eu coleccionaba nos 80 e nos 90 de fútbol, pois neste caso non son de fútbol, sino que son de arqueólogos. Todos estes son os que poñen a andar a arqueoloxía no noroeste. Todos estes e algún máis, non? Pero digamos que estes son algúns deles, dende Ignacio Calvo, que é o primeiro excavador, que este de aquí arriba, Ignacio Calvo, o primeiro excavador do Trega, que comeza as excavacións na Citania de Santa Trega, no Óptimum de Santa Trega ou no Castro de Santa Trega, en 1914, e o seu carón, o catedrático Cayetano de Mergenil na Luna, co cual tamén, o decíamos en plan coña, nos rescavamos o barrio Mergelina no Trega, síntome tamén identificado con el porque o rescavei, e ademais que comecei a rescavación cos mesmos anos cos que el empezou as excavacións no Trega. Cos dous tiñamos 39 anos cando estivemos fuzando no Trega para arriba e para baixo. O Xocas, Losada Dieguez, Cuevillas, o autor da civilización céltica, Filgueira Valverde, do que tamén se falou hoxe bastante, Monteagudo, que a verdade Monteagudo era un tipo moi controvertido. Teño a sorte de coñecer a José Suárez Otero, que é un discípulo de Luis Monteagudo, pero Luis Monteagudo era un grandísimo arqueólogo e un super cachondo mental. O sea, era un tío que debía de dar gusto coñecelo, porque é un tío que fai a súa tese doutoral sobre un corpus de machados de talón de bronce da Idade do Ferro de Europa, non de Galicia, nin da Península Ibérica, de Europa. E percorre Europa, todos os museos europeos onde había machados de talón, os percorre en bicicleta, en plena Segunda Guerra Mundial. Alá vai Monteagudo coa súa bicicleta para arriba. Está aquí porque é o primeiro excavador do Castro del Viña en Coruña. E ao lado ten aí paseando polos Ancares a Chamoso Lamas. Quédame Sebastián González García Paz, que, a ver se sale o ratón, aquí está, que este de aquí, que participou con todos eles en numerosas excavacións, no Trega, en Troña, en moitas excavacións.
Xurxallán considera que este era o gran arqueólogo galego, ata que obviamente a Guerra Civil está a Guerra Civil e ten que exiliarse. Pero o que é indudable é que era o mellor debuxante de arqueoloxía que existía en Galicia nos anos 30, 40 e 50, o mellor debuxante de todos eles, e o mellor documentalista de todos. E posiblemente eso, un tipo que tiña unha visión da arqueoloxía moi ampla por traballar con toda esta xente, pero ademais de traballar con toda esta xente e que traballaba con outros arqueólogos cos que se estudiaban nos anos 80 nas facultades de Historia, como Luis Pericot, que ainda nos 90 ainda estudiamos en Santiago, ou como Hugo Bermayer, que era lo más de lo más, e incluso, sendo galego tamén, pero exercendo fora, como Blanco Freijeiro. Toda esta xente que está aquí, pois escavou no Castro en Viña, en Santa Mariña de Augas Santas, en Allariz, ou na Catedral de Santiago, chamoso amplías excavacións de López Ferreiro. No Castro en Eixón, como é o caso de Cuevillas e de Bouzabrei, que tamén está aí na fotografía. En fin, son os que empezan a excavar ese montón de xacementos que hoxe en día coñecemos aquí no noroeste, e que seguimos excavando, e seguimos rescavando, e seguimos escribindo, e nunca pararemos de escribir, porque cada vez que se abren metros cuadrados de todas esas intervencións, pois modifícase bastante o que se coñecía. Comezan as excavacións en 1914 e van seguíndose constantemente, incluso durante a Guerra Civil, que tamén se levan a cabo excavacións. Aquí temos fotografías desas primeiras excavacións, como son as da Lanzada, outro tanto do mesmo, neste caso non son mulleres, pero sí que son os vecinos de Noalla e anicados, con Filgueira, Valverde, Blanco Freijeiro, García Alén, mirando aí para arriba. A figura de García Alén debe ser das poucas fotografías onde García Alén sale de pé, porque nas seguintes fotografías García Alén está sempre excavando. Era un tío que vivía a arqueoloxía non dende arriba, sino a pé de campo. A excavación del Viña, a excavación que dirixiu Monteagudo, a primeira campaña de excavacións en El Viña, a excavación de Troña, con Cuevillas aí posando sobre esa especie de perfil arqueolóxico, as excavacións do Trega, con Ignacio Calvo metido na trincheira, algo inusitado, un jesuíta metido con sotana e todo no medio da terra, as excavacións da nave central de Chamoso Lamas na Catedral de Santiago. Todas estas intervencións son intervencións super potentes, son intervencións onde salen, onde se empezan a coñecer xacementos arqueolóxicos moi interesantes, onde o número de materiais arqueolóxicos é increíble, onde as publicacións desas intervencións arqueolóxicas, agás no caso de Cuevillas e de Bouzabrei, son bastante pírricas ou inexistentes, e sobre todo o que non hai é metodoloxía arqueolóxica, como podemos ver nestas excavacións. Son trincheiras puras e duras. Así excavaban os ingleses no século XIX. Pero cando esta xente está excavando, en 1914, bueno, ainda podía pasarse, pero nos anos 50, nos anos 40, xa había metodoloxía arqueolóxica por Europa adiante, e por África. Adiante, as expedicións inglesas que estaban excavando o Paleolítico en África excavaban con metodoloxía arqueolóxica moderna para aquel momento. E aquí no noroeste facíanse este tipo de intervencións de trincheira, onde se abría muro pa diante, terreo pa diante, ata topar muro, se atopaba muro, se baleiraban as cabanas por dentro e así quedaba. Seguimos andando un pouquiño máis pa diante, ese é o que poñía antes os hippies. Dos anos 60, 70, son, bueno, hippies entre comillas, porque estos que están aquí de hippies non tiñan nada. Bueno, hai unha fotografía de Francisco Fariña na Lanzada que xa digo que é auténticamente espectacular. Pero os 70 son moi importantes para a arqueoloxía galega. Moi importantes. Nos 70 chega a modernidade arqueolóxica e chegan proxectos de intervención pensados e proxectados. O que decía antes, ese xeito de excavar con testigos e demais que se facía, pois que facía Kathleen Kenyon, a nai do paleolitismo, por África adiante, empezan a aplicar, sobre todo, Alberto Balil Illana, un señor que chega a Santiago casi repudiado e que monta toda unha pequena escola que podía haber chegado a moito máis. Este sí que é un palo gratuito aos meus ex-profesores,
gratuito, entre comillas, porque eles eran a esperanza da nosa arqueoloxía. Quedaron eran. A esperanza foi esmorecendo por diferentes cuestións, non? Pero quedaron en eso. Pero aí temos a tres integrantes da Escola de Valil, como era Fernando Acuña Castroviejo, Francisco Fariña e Felipe Arias. Todos eles excavaron xacementos supercoñecidos. Todos eles xacementos supercoñecidos. E quizáis a figura máis destacable dende o punto de vista arqueolóxico ao final de todo, a pesar de que é certo que eles sí que publicaron moito todo o contrario do que pasaba na etapa anterior. Eles sí que publicaron moito, empeza a abrirse o mundo romano, antes parecía que só había castros no noroeste, comeza a abrirse o mundo romano, e non só o mundo romano, sino a prehistoria, gracias a outro señor que está aí, con esas gafapastas tan modernas hoxe en día, que é Carlos Alonso del Real Ramos, e do que temos tamén dous elementos que fan a escola de Carlos Alonso. Un é Felipe Criado Boado e outro é José Manuel Vázquez Varela, máis coñecido como Coco, non? Un etnógrafo puro e duro e outro prehistoriador puro e duro, pero que cambian a forma de ver a prehistoria do noroeste, sobre todo gracias ao que imparte Alonso del Real, con todas as súas excentricidades, co seu pasado escuro, que non era pouco, e demais. E no medio, unha figura que non ten nada que ver co ámbito académico propiamente, que é García Len, que é Alfredo García Len. Alfredo García Len, aí poño a Antonio de la Peña, pero Antonio de la Peña non é a única persoa que sale da escola de Alfredo García Len, sino que está todo o grupo García Len, toda esa xente que comeza excavando. Co Museo de Pontevedra, volvemos outra vez ao Museo de Pontevedra. A figura do Museo de Pontevedra será importantísima en todo isto. E despois, o Museo de Lugo con Felipe Arias, aínda que despois o degraden a Viladonga, entre comillas, o de degradar en Viladonga, ou o Museo de Ourense con Paco Fariña e o grupo Marcelo Macías e demais. E despois, eso, Felipe co seu grupo de investigación. E quizáis o máis prometedor de todos era o difunto Fernando Acuña Castroviejo, porque tiña unha formación brutal. Este tío escavou en Roma, estivo na escola de arqueoloxía de Roma e demais, pero que se quedou en un profesor da Universidade de Santiago que podía haber reventado todos os cánones de arqueoloxía clásica do noroeste, e quedou aí un pouquiño, digamos que un pouco por rematar. Todos eles excavaron estes elementos coñecidos, outra vez a lanzada Eternos o Misericordia, o Castro de San Cibrán de Las, Viladonga, a Vila Romana de Porta de Arcos, Torres de Catoira, comezan a excavarse as Torres de Catoira ou Torres de Oeste, e o Castro de Neixón outra vez, igual que Cuevillas, Fernando Acuña tamén excava o Castro de Neixón, os castros de Neixón, tanto Neixón grande como Neixón pequeno. E despois a obra de Antonio de la Peña e de Alfredo García Len, os grados rupestres da provincia de Pontevedra, que con outro do que non falei antes, que é Sobrino Buigas, digamos que son as dúas referencias para entender os petróglifos do noroeste. A medida que vamos avanzando no tempo, se multiplica o número de cromos que temos no álbum e o número de persoeiros. Pasamos de arqueólogos puros e duros, ou de prehistoriadores puros e duros, a unha mestura perfecta de todo. Toda esta xente que temos aquí, teóricamente, todos eles son arqueólogos. Todos eles, eles e elas, son arqueólogos. Pero aquí xa empezamos a ver o título da conferencia, o tema de burócratas e sachadores. Non tanto sachadores, estes eran arqueólogos todavía, esta xente ainda investigaba. Pero están aí Raquel Casal, Beito Pérez Outiriño ou María Jesús Tallón, porque eles son a parte burócrata, aínda que Vieito escavou e ten unha tesi doutoral sobre a orfebrería do ouro da Idade do Ferro do Noroeste maravillosa, pero eles son os xefes de servicio o xefe de servicio de arqueoloxía da Xunta, e aquí comeza a aparecer a primeira legislación aplicable á arqueoloxía, comeza a publicarse unha animalada gracias á Dirección Xeral de Patrimonio Cultural
increíble, algo inusitado, e máis se miramos para o que vamos a ver máis para adiante, e comeza a diversificarse moitísimo todo o que temos. Escálase xa non solamente castros ou algún xacemento román, non, agora empezas a estudiar Lugo con Rodríguez Colmenero, que non é tan xoven como os outros, pero que está aí porque é o que empeza a abrir Lugo e a excavar Aquis Quercuernis, ou a Catedral de Santiago, excavada por Chamoso, por López Ferreiro, agora excavada por José Suárez Otero, o Dolmen de Parxubeiro de Dombate, por José María Bello, e por Antón Abel Rodríguez Casal, o Castro de Torroso, o Trega, Antonio de la Peña, Juan Naveiro, co manual, o mellor manual que hai do comercio antigo no noroeste peninsular, editado no ano 91, que non foi superado ata o momento, nin creo que se supere nunca. Un tipo super peculiar que tamén el sí que é unha referencia dentro da arqueoloxía. José Farrey, que é a primeira que empeza a mirar para a cerámica castrexa como tal, é a primeira que lle dá importancia á cerámica castrexa. Ese debuxo que hai aí é de José Manuel Hidalgo Cuñarro, o que foi director do Museo de Vigo. Non o poño por desprestixio, senón porque non é complicado atopar unha fotografía de Hidalgo nas redes sociais, é moi complicado, e as fotografías non son óptimas para poñer unha presentación PowerPoint, pero ele excavou o Castro de Troña, excavou o Castro de Fozara ou o Castro de Vigo, ou a vila romana de Toralla. Toda esta xente estaba revolucionando o Luis Xulio Carballo Arceo, que excavou o Castro da Forca e fixo unha catalogación de todos os castros da comarca do Deza. Paco Calo, que escribiu sobre a plástica castrexa, excavou o Castro de Baroña, emblemático, polo menos dende o punto de vista paisaxístico. Arqueolóxico podemos divagar moito sobre el. Toda esta xente comezou Felipe Criado co tema da arqueoloxía da paisaxe. Dios, mirar a arqueoloxía dende unha óptica completamente diferente ao que se viña expoñendo. Todo isto modificaba o panorama da arqueoloxía galega. Estaba transformando, estábamos modernizando a arqueoloxía galega. O problema é que entre todos estes non se levaban ben. É un mal endémico, somos os máis ruíns. Hoxe, os que falamos, os arqueólogos somos os máis ruíns, porque non temos un odio de uns contra outros que é algo acojonante. É increíble. Empezan nestes anos 90, finales dos 80, comezos do 90, empezan as tribus, as trebas galaicas, como teñen no Ar de Lucus, pois empezan as trebas galaicas a montarse e montan un Cristo ben gordo. Aínda así, xa temos todo este montón de publicacións da Consellería de Cultura, o Arqueoloxía Informes e o Arqueoloxía Memorias, é algo fascinante. É algo que tiña que haber seguido, que tiñamos que ter hoxe en día funcionando, non? Que isto tiña que haberse seguido e cada intervención patrocinada pola Xunta ou non de certa relevancia tiña que ter o seu correspondente Arqueoloxía Memorias, ou as intervencións pequeniñas ter a súa Arqueoloxía Informes, que é algo que se medio recuperou no 2007, 2008 e 2009, pero que quedou no esquecemento. Xa digo, estaba o noroeste, Galicia, estaba convertíndose nunha referencia dentro da arqueoloxía peninsular, pero nunha auténtica referencia, porque tiñamos moitísima xente traballando con proxectos de investigación, que todo isto non era o que vai vir agora. Todo isto eran proxectos de investigación que salían dende as universidades, que salían dende a propia Consellería de Cultura, que salían dende os museos, o que decía antes, o Museo de Lugo, o Museo de Ourense, o Museo de Pontevedra e o Museo de Coruña, o Museo de San Antón, estaban excavando, tiñan os seus proxectos de intervencións arqueolóxicas. Era algo inusitado. Estaban aparecendo certos xoves que complementaban estas tarefas con evitar as desfeitas que se empezaban a cometer polo boom urbanístico que por sorte non tiñamos a presión de Levante nin de Andalucía e íbamos, sí que é certo que íbamos un pouco máis lentos e máis congelados nese aspecto, pero eso salvagardou gran parte do noso patrimonio arqueolóxico durante esta época. Nos 90 as ferramentas legislativas que se desenvolven nos 90 ata fai 2 anos, digamos que o 90 é o boom das ferramentas legislativas. Eso tiña que ser unha boa nova, porque
sabíamos que había que protexer o noso patrimonio arqueolóxico, histórico, artístico, había que protexelo. Por eso temos as leis de patrimonio, os decretos reguladores, temos os plans xerais de ordenación municipal e urbanística, os plans especiais, bueno, a de Dios es Cristo, que para facer un informe hai que remitirse a todo eso e ao final non miramos nin para eles. Son cortapegas que quedan máis bonitos metidos no informe que en aplicación real. Pero todo isto tiña que ser bo para salvaguardar ese patrimonio, para poñer en orden todo o que se estaba facendo, que estaba ben, que se estaba facendo ben. Eso, unido ao boom constructivo de obras lineais que se fan de estradas, de ferrocarriles, de urbanizacións, de casas, etc., fai o que nombraba antes como que apareza a arqueoloxía de xestión ou arqueoloxía de xestión. Ese boom urbanístico que se produce, ese boom do ladrillo que se produce en todo o Estado español, nos non vamos detrás e tamén o temos. E iso fai que se dupliquen, tripliquen ou quintupliquen o número de empresas de arqueoloxía que hai en Galicia, o número de arqueólogos que hai en Galicia, que se empece a excavar a diestro e siniestro. Moitísimo. Non sei o número concreto de intervencións que pudo haber nos anos de maior pulo, non temos os datos, pero igual estamos falando de 1.500 intervencións anuais en Galicia. É unha auténtica salvajada. É unha auténtica salvajada, non sería unha salvajada se toda esa documentación tivera o seu reflexo en publicacións. Pero non é o caso. Todas esas intervencións arqueolóxicas si teñen o seu reflexo en informes técnicos, en memorias técnicas, que son, con perdón, polo que vou decir, un puto coñazo polo público en xeral. Non hai Cristo que as lea, porque é unidade estratigráfica 01, unidade estratigráfica 740, color terreno marrón, eso, vale, eso está moi ben para os nosos técnicos que o temos que facer así, pero para o público en xeral non vale para nada. En moitos casos, aparte, co tema de que os arqueólogos, e falo tamén por min, non estou botando balóns fora, porque si eu son culpable tamén desta desfeita que se fai nos 90 e comenzo do século XXI, empezamos a cargarnos de traballo, e por riba esas memorias técnicas tampouco empezan a chegar á Dirección Xeral de Patrimonio, co cual estamos xerando un baleiro de información e documentación impresionante, que ten o seu problema no que vamos a ver máis adiante. A maiores de todo eso, xurden moitísimas iniciativas que están chulas, e que seguimos dixestionando gracias a elas, como son os campos de traballo con rapaces promovidos naquel momento pola Consellería de Xuventude, que estaban moi ben, que viñan rapaces de toda España, viñan a sachar, era man de obra gratuita, basicamente, e que eles viñan á praia a emborracharse e sexo, basicamente, o que era un campo de traballo, que é un campo de traballo de toda a vida. Nos sostiñamos aí pola mañán para telos explotados e polas tardes para dar a forma arqueolóxica a todo ese traballo que se iba facendo pola mañán. Dentro de todo isto xurden tamén iniciativas super interesantes, bonitas, que eu creo que teñen que ser modelos a imitar, como é a recuperación de Castrolandín, que se fai comezase no ano 2003, coa primeira excavación, comeza un pouco antes, pero que despois dá lugar á Fundación Terra Termal, que para min é un exemplo de como uns veciños apostan por recuperar un patrimonio arqueolóxico de seu, con todo o que leva, non solamente a arqueoloxía, sino a recuperación do San Xoán, coa celebración do San Xoán dentro dun xacemento arqueolóxico, que diríamos, Dios, va de retro, están prendendo lume nun xacemento arqueolóxico, pero conviven perfectamente. Algo que no Trega, por exemplo, complicado é que convivan, hai moito máis alcohol na celebración de Santa Trega
que no San Xoán de Castro Landín. Pero é unha iniciativa fabulosa, maravillosa, e que dá lugar eso, a Fundación Terra Termaro. E os campos de traballo siguen, é un modelo que está ben, é un modelo que non está para nada mal, si o faz con certo control, obviamente. Non si botas os rapaces ao monte, e ala, sáchame aí que xa virei eu a facer 4 fotos, e listo. Despois pola tarde, tendes toda a tarde libre para ir de cañas ou de litronas ou do que os dé a gana. E aí entramos na crise. Todo ese valeiro de información, eses, non sei, é exagerado, pero esos 5.000 arqueólogos que andan sachando por Galicia adiante, arqueólogos con empresas e demais, que xa vedes que non puxen fotografía porque non me caberían aí todos os que andábamos a pulular naquel intre por aí. Todo eso vaise o brete, vaise o carajo, dito burdamente. E hai que reformularse, ou non. Según a AEGA, a Asociación de Empresas Galega de Arqueoloxía, estos son datos dunha ponencia que tiveron Adelino Gorgoso, Xulio Carballo e Israel Picón fai 2 anos no congreso que organiza o Centro Arqueolóxico do Barbanza. Según eles, todo isto, o sea, temos casi os mesmos problemas que expoñíades vos antes. Agora, eu son arqueólogo por formación, o sea, non estudiei arqueoloxía. O título de arqueoloxía tampouco existe en Galicia. Estudiei historia, pero despois, a través dos cursos de doutorado, especialiceime en arqueoloxía e, como a lei é tan laxa, pois, a través de toda a experiencia que teño no traballo de campo, son arqueólogo. E despois, por pasión e nacemento, casi como decía Rafa, porque con 5 anos xa andaba sachando polo campo. Pero según a EGA, na actualidade hai máis de 200 arqueólogos en Galicia. Pasamos seguramente non sexa nin a mitade do que había antes da crise. 200 arqueólogas e arqueólogos traballando teóricamente arreo. Aparecen novas figuras, a figura do auxiliar de arqueoloxía. Todo isto que estou contando ten que ser teóricamente bo. Hai un convenio colectivo de arqueólogos. Hai un segundo convenio, se revisa o primeiro convenio, se revisa o único que se revisa é o que cobran os arqueólogos, arqueólogos auxiliares e demais. No 92, e moito máis anterior que isto, aparece o corpo facultativo de arqueólogos da Xunta de Galicia, que agora, coas novas prazas que están sacando, poden presentarse arquitectos a prazas de arqueólogos. O que decía antes, agora non se pode estudiar arqueoloxía en Galicia, senón que hai que marchar. Hai que ir a Barcelona, hai que irse a Madrid ou hai que ir a Andalucía. Hai que ir a facer as Américas para poder estudiar arqueoloxía. E eso, no 2007 fundase a Asociación de Empresas Galegas de Arqueoloxía. Todo isto a que é debido? Todo isto é debido a ese boom que víamos antes de vamos a saco, que somos 4.000, e temos que excavar a saco, e temos que ter moitísimos campos de traballo de arqueoloxía, e temos a rapaces facendo tarefas de arqueólogo. E temos arqueólogos facendo tarefas de auxiliar de arqueoloxía, de peón, basicamente, de peón. E o que se promove é acabar con todo eso. E todo eso é bo para a arqueoloxía? Eu creo que non. Eu creo que non é nada bo para a arqueoloxía. Eu penso non ese volume de traballo salvaje que tiñamos antes da crise, pero eu penso que debíamos de darlle unha volta, recuperar o tema do voluntariado en arqueoloxía, que é algo básico, que saian os rapaces da facultade a excavar, a min pareceme algo básico, pero basiquísimo. E que incluso non os rapaces da universidade, que calquera de vos que queirades participar nunha intervención arqueolóxica, sempre cando teñamos un equipo técnico serio formado, por que non ibedes a participar nunha intervención arqueolóxica? Ese xacemento arqueolóxico é meu? Non, ese xacemento arqueolóxico é de todos. Por que non vades a participar? Non digo nunha obra co condicionante de obra, co condicionante legal de obra, pero bueno, temos aquí, digamos que o primeiro gran problema que temos na arqueoloxía a día de hoxe é ver que facemos.
Si cortamos, se non deixamos que entre no mundo da arqueoloxía ninguén máis que os arqueólogos e os auxiliares de arqueoloxía, os peóns, que normalmente son sempre arqueólogos, ou se deixamos que a xente volva a entrar na arqueoloxía, que é o gran problema, é un gran problema con que nos estamos atopando agora. Estes son todos os rollos patateros de legislacións que o tedes aí, nin o vou a citar nin nada, está aí para ilustrar. Este é o volumen, que non sei, sí, se ve, é o volumen de intervencións arqueolóxicas, é gracioso porque son os datos de 2007 e 2009, porque están publicados, porque aí o que vos contaba antes, aí o Arqueoloxía Informes volva a sair 2007, 2008, 2009, chao, pescao, que non hai máis. Xa vedes o volume teóricamente en comezos de crise 2008, din máis ou menos 830 intervencións arqueolóxicas se estaban levando a cabo en Galicia, e no 2018 750 intervencións arqueolóxicas leváronse a cabo durante todo o 2018, que son moitas intervencións arqueolóxicas. Cantas coñecedes vos? Cal é a publicidade das intervencións arqueolóxicas que se levan a cabo en Galicia? Son 750, que non é pouco, Pero bueno, non todo é malo, hai que decir que non todo é malo. A administración, cando falo, bueno, non vou a falar da administración, vamos a poñer nome e apellidos. A Consellería de Cultura está comenzando outra vez a facer algunha cousa, pouca, pero algunha cousa. Eso, as actuacións arqueolóxicas ou a anterior Arqueoloxía Informe do 2009 que está en digital. Están pasando as memorias de intervencións arqueolóxicas as están metendo na base de datos galiciana para poder ser de consulta pública. Cal é o problema? Volvemos ao que vos contaba antes. O problema é que esas son ilexibles, porque son ese coñazo que non hai por onde collelo. E tamén a Consellería, increíblemente, está invertindo pouco, pero algo está invertindo en intervencións arqueolóxicas. En San Cibrán de Las, que remedio lles queda, porque teñen aí o marrón da Rede Galega de Patrimonio Arqueolóxico, que é algo que ven dese superboom dos 80-90, con dous macrocentros, como son o Centro de Arte Rupestre de Campo Lameiro e o Centro da Cultura Castrexa, San Cibrán de Las, que hai que darlles vida, de algún xeito, porque eso é un mamotreto que ten que vivir, xa que están abertos, pois hai que darlles vida. Ou a intervención de Guidoiro Aleoso, que para min é das intervencións máis acojonantes que se levaron a cabo en Galicia nos últimos anos, o illote de Areoso na illa da Arousa, é un illote onde hai un montón de sepulcros neolíticos, calcolíticos, un nivel tamén unha zona de hábitat impresionante, o está levando todo o mar. Foi unha intervención de investigación, urxencia, pagada pola Consellería de Cultura, pero que me parece en este caso, me parece sí que un super acerto. Algo van facendo. A parte que a min me toca, a miña cuña publicitaria, que tamén hai que metela, algo íamos facendo. Dos superproxectos que tivemos a sorte que caeran nas nosas mans, un co Ministerio de Administracións Públicas e outro co Ministerio de Fomento, un Pousada Xardíns do Salnés, e outro, agora chamanlle Trazas de Pontevedra, pero un proxecto para proxecto para recuperación e aproveitamento turístico dos xacementos galaico-romanos da provincia de Pontevedra, un coñazo. Pero ese coñazo posibilitounos facer investigación arqueolóxica pura e dura. Como dicía Rafa, co proxecto Pousadas poidemos reescavar outra vez a Lanzada, escavar o Monte do Castro, e co outro pois poidemos escavar o Trega, Mercado dos Mouros en Valga, o Castro da Loba en Vila García, outra vez Monte do Castro en Ribadumia, o Monte do Facho en Cangas, que cal me queda polo medio. E a Lanzada outra vez, claro. Bendita Lanzada. Neste caso, nós entendemos a arqueoloxía dun xeito diferente ao que nós, non solamente nós, hai máis xente traballando neso, pero nós entendemos o aberto por obras, non pechado por obras, o aberto por obras que levaban a cabo na recuperación da Catedral de Santa María de Vitoria. Para min un exemplo a todas luces, como decía Agustín Azcárate, que é o director da intervención,
é un activo, ese é un activo económico para a Vitoria, é un motor económico para a Vitoria, a recuperación da Catedral de Santa María. E fíxose participando a xente, entrando a xente, vendo todas as obras de excavación, de restauración, colaborando. E nos, na nosa escala máis baixa, pois o que pretendíamos era que a xente pudese entrar nas nosas intervencións. Na Lanzada, no ano 2010, abrimos a nosa excavación, estaba pechada por cuestións de seguridade, sobre todo pola noite, estaba pechada e abríamos, o sea, a xente podía entrar e facíamos pases guiados. Bueno, en 3 meses 12.000 persoas pasaron pola Lanzada, contemplaron as nosas excavacións. Eso, todos os xoves, as excavacións, todos os xoves levaban un corpus de charlas na Casa dos Comuneros de Noalla, na Casa das Canteras dos Comuneros de Noalla, onde cada un de nós iba a soltar a chapa correspondente. Pois falaban das intervencións da Lanzada, ou das intervencións do Castro de Neixón, ou do que comían na Illa do Ferro do Noroeste, ou do que nos dese a gana. E vían materiales, in situ, a xente vía materiais que estaban salindo na excavación, e o podían tocar, que non é pecado que unha persoa que non sexa un arqueólogo ou un peón de arqueoloxía toque un material arqueolóxico que acaba de salir nunha intervención arqueolóxica. Eso repetimos, o fixemos na Lanzada, o repetimos outra vez na Lanzada, o fixemos en Monte do Castro, e despois no Trega o Concello colaboraba coas visitas guiadas e con ese fabuloso concepto de barferencia, que é maravilloso poderte tomar unha caña cos colegas e por riba falar do que estás facendo o tema da arqueoloxía. Pero isto entra dentro do novo concepto que ten que ter a arqueoloxía, que se está levando moi a cabo, que é o tema de arqueoloxía social, que non o levamos a cabo, que non o levamos a cabo porque non o vivimos nos castros de Neixón baixo a tutela ou a dirección, non a tutela, porque somos colegas e temos a mesma idade, baixo a dirección de Xurxo Allán, pero que deu acceso a outras aportacións, como esta de Costa dos Castros, en Oia, onde a través da recuperación do xacemento da Cabeciña, primeiro dos petróglifos da Cabeciña e despois do Castro da Cabeciña, leváronse a cabo moitísimas actividades paralelas, dende a festividade do Rei Sol, que é unha carallada que montan no Castro de enfrente, onde non hai nada escavado, si se ve o Castro, porque está o Castro limpiño, pero a xente vai ali a contar contos. O sea, séntanse ali na posta de sol, na posta do Rei Sol, por onde se pon o sol, e empeza a contar contos e demais. Fixeron as festas da cervexa, eso xa é moi discutible, cada quen pode opinar. A min gusta má cerveza, pero non dentro dun xacemento arqueolóxico. E despois o tema das barferencias, a recuperación de unha cabana castrexa empregando, pois eso, facendo barro e demais, e por suposto o que foi a intervención arqueolóxica, que se levaron a cabo 3 campañas arqueolóxicas. Entra tamén outro elemento super criticado, e de feito esta iniciativa, con perdón outra vez polo que vou a decir, sinto non ser moi académico ou como diría a difunta miña abuela, non moi ben falado, pero esta iniciativa foi po carallo gracias aos arqueólogos. Esta iniciativa, que era superchula, que contaba con a participación dunha entidade inglesa que traía a guiris escavar aquí, e pagaban por vir escavar aquí, pero baixo a supervisión e coa participación dun equipo técnico galego. Mandaron porque decían que eso, de que veñan guiris escavar aquí a Galicia pagando, que estaban lle sacando traballos arqueólogos, pero que hai que ser moi miserable para argumentar eso. Inspección de traballo, excavación pechada, proxecto pechado, e agora a Costa dos Castros sobrevive con visitas aos petróglifos de toda a zona de Oia e demais. Xa digo, hai cousas que poden ser criticables, pero, o sea, traballaban con crowdfunding. Aquí a xente poñía cartos para poder levar a cabo as excavacións. Bueno, por eso digo que somos moi ruíns os arqueólogos. Este, digamos, que é o buque insignia do que se está facendo agora. Para min pareceme un proxecto brutal, outra vez encabezado polo colega Xurxo Llambila, que é o Castro San Lourenzo. É Costa dos Castros, pero multiplicado por 1000, porque ele é así, é un tipo super carismático que todo engrandece. Levan a cabo varias campañas arqueolóxicas onde empezaron a facer intervencións arqueolóxicas. É unha iniciativa veciñal que conta co apoio presupuestario dun veciño de Cereixa que é o segundo de Escotén, a banca,
co cual aí non había problemas de pasta para arrancar, despois sí, pero para arrancar non. E o mesturan con a intervención de recuperación dun escenario de unha batalla da Guerra Civil, que é a batalla de Repil. Un rollo auténticamente impresionante. Aparte, facendo percorrido deses guerrilleiros contra a Guardia Civil, bueno, un rollo super chulo, onde foron escavar un castro, unha coroa castrexa, unha coroa mineira castrexa, e ao final están escavando unha necrópoli medieval coa capela de São Lourenço aí, e onde salen produtos tan chulos, a recuperación da romería de São Lourenço, onde os arqueólogos portan a figura de São Lourenço dende a igrexa parroquial ata a capela de São Lourenço, e o São Lourenço se pasa todo o día arriba aguantando o sol e a xente bebendo cerveza, e longametraxes como As Pedras de São Lourenço, que eu, a verdad, que o recomendo. É unha peli bastante emotiva que é digna de visionar. Todo isto con visitas guiadas, etcétera, etcétera, etcétera. Todo isto, os afeccionados, mal chamados afeccionados. Aquí hai grupos que non son aficionados para nada. O grupo García Lén, había moitísimos arqueólogos e antropólogos aí metidos. O Instituto de Estudios Miñoranos, outro tanto do mesmo. E o grupo Marcelo Macías, aquí está, Xulio Rodríguez e Paco Fariña, dos arqueólogos. Pero todo isto é considerado grupos de afeccionados. O colectivo Arrula, que está facendo unha auténtica tarefa de catalogación ou recatalogación, de control do patrimonio e demais, impresionante. O mesmo co Capital Gosende ou que Mariña Patrimonio. E todo isto está mal visto polos arqueólogos. Porque non son arqueólogos, aínda que hai moitísimos arqueólogos aí, pero estánnos a quitar traballo. Non sei que mal endémico temos, que estánnos a quitar traballo. Con todo isto, o primeiro que temos que facernos os arqueólogos para saber que pasa, como está o estado da arqueoloxía en Galicia, o primeiro que temos que facernos é unha lobotomía, que nos quiten o cerebro e nos poñan outro novo, porque non é normal, o sea, é algo que non é normal. E despois non temos que ter medo aos cambios. A arqueoloxía, a nivel mundial, está sufrindo unha nova revolución. E non unha coña, a nivel tecnolóxico, a nivel metodolóxico, están aparecendo moitísimas cousas, estánse ampliando os campos de investigación de xeito brutal, co cual o primeiro que temos é que non ter medo a que muden as cousas, e que entren afeccionados, ou que entren estudiantes, ou que entre o público en xeral a investigación arqueolóxica, porque nós traballamos para xerar coñecemento. E con todo o que contei, o que máis voto en falta, eu son tamén culpable, é o tema da divulgación, da difusión e da divulgación. Porque ao final, se vos non sabedes nada, se a vos non vos contamos nada, é que non vale de nada todo o traballo que estamos facendo, co cual creo que un dos grandes problemas dos arqueólogos somos os propios arqueólogos, porque temos un problema mental moi grande, pero despois creo que como, o sea, que temos que contar o que facemos. E como, para rematar, que me mola moito a cita de V de Vendetta, eu creo que os arqueólogos temos que empaparnos, non ter medo a contar a historia dun ladrón, a historia dun pirata, a historia dun amante, que temos que contar cada unha das historias que nos aparecen debaixo desta terra. Moitas gracias pola vosa atención.